Tan pronto se publiquen as bases no Boletín Oficial da provincia, o Concello da Pobra abrirá o prazo para inscribirse no Obradoiro Móvete que se desenvolverá durante o verán. Haberá 4 quendas que darán cobertura a todos os períodos non lectivos para favorecer a conciliación das familias ao tempo que os nenos reciben formación en valores dun xeito lúdico. É unha iniciativa coa que queremos dar resposta á necesidade que teñen as familias de conciliar a vida laboral e familiar. Sabemos que cando remata o curso escolar non sempre é doado organizar o cuidado dos nenos e das nenas, por iso poñemos en marcha este obradoiro que se desenvolverá no Centro Salustiano Reieiras. Está destinado a nenos e nenas de entre 3 e 12 anos. Ademais de facilitar a conciliación, estes nenos e nenas poderán disfrutar de diferentes actividades lúdicas actividades baseadas en valores de igualdade, respeto e convivencia. Tamén contaremos co servicio de madruga e comedor para aquelas familias que o poidan necesitar. As cotas veñen fixadas pola normativa de prezos públicos, sendo de 70 euros por cada mes e 15 euros nos períodos de xuño e setembro. Haberá ademais bonificacións para segundo irmán, reducindo o custo a metade e de balde a partir do terceiro. Se establecen 4 períodos, o primeiro deles vai dende o 22 de xuño ata o 30 de xuño, o segundo período dende o 1 ao 31 de xullo, o terceiro dende o 1 ao 31 de agosto e o cuarto é o que corresponde co período non lectivo de setembro, que vai dende o 1 de setembro ata o día laboral anterior ao inicio das clases. Os importes que se establecen son os que se establecen en normativa de prezo público e de 70 euros para os meses de xullo e agosto por mes e persoa e para os períodos non lectivos é de 15 euros por persoa e período. As familias interesadas dispoñen de prazo ata o 5 de maio para realizar a inscripción, ben a través da sede electrónica ou na oficina de rexistro do Concello. O día 19 publicarase a listaxe provisional e os admitidos deberán efectuar o pagamento ata o 27 de maio. A lista definitiva publicarase o 10 de xuño.